Galicia volve a facer historia no ámbito da doazón e dos trasplantes. A comunidade acadou en 2025 novas cifras récord, con máis de 400 trasplantes realizados e unha das taxas de doantes máis altas de Europa. Galicia pecha o ano 2025 con novos máximos históricos en trasplante de órganos. En total, realizáronse 429 trasplantes grazas a 143 doantes, o que supón máis dun trasplante ao día. Os datos foron presentados esta mañá en Santiago polo conselleiro de Sanidade, Antonio Gómez Camaño, acompañado pola directora da Axencia Galega de Doazón de Órganos e Sangue e pola Coordinadora Autonómica de Trasplantes. Con 429 intervencións e 143 doantes, superando, como digo, a cifra xa histórica acadada no ano 2024, cando a Sanidade Pública Galega levou a cabo 424 trasplantes. 429 trasplantes que beneficiaron a 420 pacientes trasplantados, ya que algunos trasplantes foron multiorgánicos. Do total de trasplantes realizados, 229 foron de ril, 116 de fígado, 51 de pulmón, 26 de corazón e 7 de páncreas. Estes últimos cun incremento do 75%, o maior de todos os programas. Tamén se bateu o récord histórico de trasplantes renais e medrou un 10% respecto ao ano anterior. A taxa de doantes segue en ascenso e sitúase en 52,8 doantes por millón de habitantes, por riba das recomendacións estatais. Non é só que teñamos bons datos en canto a actividade xeral realizada o ano pasado, senón que conseguimos fitos moi importantes se atendemos aos distintos tipos de trasplantes realizados. Os trasplantes pancreáticos, que son dos máis complexos, experimentaron a maior subida. Incrementáronse un 75% con respecto ao ano anterior. 4 realizados en 2024 fronte aos 7 do ano pasado. Tamén significativa é a suba do 10% nos trasplantes renais, que bateron novo récord, acadando a cifra máis alta desde que no ano 1981 comenzou o programa. Outro dos datos destacados é o descenso das negativas familiares. 8 de cada 10 familias aceptan a doazón, consolidando unha tendencia á baixa. En 2025, ademais, a doazón en asistolia superou por primeira vez a doazón por morte encefálica. Grazas á xenerosidade dos galegos e á profesionalidade dos equipos dos nosos hospitais, conseguimos realizar máis dun trasplante diario, o que se traduce en máis dunha vida salvada por día. Galicia conta xa con 128.000 persoas inscritas como doantes e desde o inicio do programa, en 1981, realizáronse máis de 10.400 trasplantes na comunidade. Hai que agradecer a profesionalidade e a implicación de todo o persoal sanitario involucrado, cuso excelente traballo permitiu realizar máis de 10.400 trasplantes desde o inicio do programa. O seu esforzo complétase co compromiso e xenerosidade dos máis de 3.600 doadores de órganos desde o ano 1981. Un balance que consolida a Galicia como referente no sistema estatal de trasplantes e que segue a ofrecer segundas oportunidades de vida cada día.